como viches esta etapa? Pois máis ou menos como tiñamos prevista, non? Unha etapa típica dunha carreira dun día, unha clásica destas holandesa, unha clásica belga, con ese muro en Ribeira que houve que pasar 2 veces, donde se supoñía que iba a quedar moita parte do pelotón descolgado e outra parte que eran os que iban a disputar. Eu sempre dixen que iban a chegar 20 á meta no primeiro grupo, chegaron 24. Tamén dixen, había previsto que podía ser Marcus Cornilsen o que repetira o triunfo de onte. Tamén apuntei a Caná, tamén apuntei a Kron, que é o compañeiro de Magnus Kol, e bueno, saleu máis ou menos como estaba previsto, porque o terreno conócese máis ou menos, non? Coñécese. Entonces, unha vez que coñeces a xente que ven a participar, pois faz un pouco de selección ti, unha selección previa, e afortunadamente pois foi salindo así. Desde o punto de vista das imaxes, pois é espectacular. A min pareceme realmente como se estuvera en Bélxica, non? Porque, bueno, estamos na estrada, evidentemente é o paisaxe estradense, pero desde o punto de vista do ciclismo realza moito máis a paisaxe da estrada comparada ca de Bélxica, non? Bueno, todo un compendio de cousas que eu penso que os estradenses van quedar moi contentos e moi satisfeitos do que viron a través da televisión. Para os próximos días, que podemos esperar? Para os próximos días, a ver, a historia da volta a primeira etapa era llana, iba a chegar en pelotón, entonces iban a poñer de líderes as bonificacións iban a poñer o líder. Nesta etapa vai a fixe unha selección de 24 homes, que son os que van a loitar polo triunfo final. Na etapa de mañán vai haber unha loita entre eses 24 por sacar o mellor tempo posible para controlar. Daí van a salir 10, da controlado de mañán van a salir 10 que van a optar a volta, se é que no Cebreiro fan, na etapa do sábado, fan o que teñen que facer, que é loitar entre eses 10 para que salga un gañador. O gañador sairá da etapa do Cebreiro, o gañador da volta, porque a etapa de Santiago que vai haber é un control por parte do que se poña de líder, por parte do equipo que se poña de líder, vai haber un control e non vai haber lugar a fugas ou escapadas raras que provoquen un cambio de liderato. Por tanto, o líder vai a salir da etapa do sábado no Cebreiro.